Sí, señor, sí, señor. Bueno, estamos contentísimos de voltar aquí a Mardi Gras despois de, creo que logo de 5 ou 6 anos que presentamos o noso segundo disco. Estamos super contentos de vernos rodeados de xente coñecida e non tan coñecida, ilustres, Ezequiel, a grandísima Belén Tajes, non sei como pronunciar nunca, discúlpame. É moi grande, sí. Un aplauso, por favor. Non saben de que estou falando. É unha morea de músicos que agora, non sei, como teño así a retina un pouco fritida dos focos, pois igual non vos distingo, pero seguro que hai unha morea de músicos e non tan músicos. Agradecemos sobre todo os non tan músicos porque, bueno, no gremio xa somos así un pouco corporativos, que coño. Pero é un gusto poder ir a unha cidade que non é a túa e ver unha sala así, así que moitísimas gracias. Veo que tamén a Mardi Gras que é coetánea nosa, nós tamén somos do 99, do século pasado, Yolanda, así que estamos xa estamos a retirarnos desto, casi que... non, miro Yolanda que non, que ahora que a jubilación collese aos 67 non hai que facerlo. Bueno, despois do Festival do Humor vamos a tocar un pouco.
agora é moi fácil de cantar tamén. É como se cantarades, como se chamarades por Beyoncé, Ready Be Yourself, e así. Non sei, agüita, mucho respetito, E di así. Obrigadísimos. Be real. Sed auténticos, amigos. Amigas. Be a joker, he just do what he please, oh yeah. Tell you, please, you got to give it away.
can feel his disease. Come together right now. Give it away now. Give it away now. Give it away now. Give it away now. Come together. Give it away now. Come together. Give it away now. Come together. Come together. Bueno, despois de tocar unha dos pecos, que se pode facer? Para levantar isto vai ser complicado, Pero vamos a intentar con unha canción nosa, ademais, Eso! Si, non? A ver, as versións tamén, os grupos tributos tamén. Bueno, se tocamos un poquillo do noso, dámonos a valer, ou que? Por eso temos a venda aí uns discos, vedes que ben traído. Temos un discos aí a estrear, están quentiños da fábrica. Hai vinilos, hai CDs, hai camisolas, unhas camisolas que di quen carallo son quen carallo son un cresta, pero en inglés, vale? Who the fuck are Moon Cresta? Bonitísimo, Xa só polo diseño paga pena, Viña, aí estamos.
feeling, going down, breaking the speed of light con todos vos. ¿Quién carajo son? Pero ¿quién carajo son un Cristo? Facciamo se The Rocker! Yeah.